Al fin, tras más de un retraso, hoy abre sus puertas el centro cívico de la calle Colón, el primero de los tres que el Concello tiene proyectados. Los otros dos están en Acuña y O Pino. De momento, estas instalaciones están listas ya para ser utilizadas. Invitar aos veciños do casco antigo a que fagan seu este edificio, porque aquí, como sempre dice a miña compañeira Marga, que é, digamos, que un pouco a impulsora real destes centros, de que non só habrá actividades desenvolvidas pola propia institución, senón que tamén está aberto a aquelas propostas que se poden formular dende os propios veciños. El proyecto lo puso en marcha el Partido Popular y lo heredó el bipartito. Manuel Gallego Jorreto lo firmaba y hoy sus instalaciones dejaban a más de uno con la boca abierta. Hoxe, pois, poñemos a disposición da cidadanía un edificio emblemático construído con uns elementos singulares, eu creo que con diseño, con cariño e con moito esforzo puxemos en marcha unha galescola que está a permitir que 51 rapaces e rapazas estén utilizando xa hoxe esta galescola, moi demandada e sin infraestructura ningunha no centro da cidade, no casco vello, e ao mesmo tempo estamos a poñer en marcha todo o que ten que ver co centro cívico social, que nos vai permitir, pois, dinamizar moitísimo esta zona, non?